Bien, pues brevemente decir que Aurora Marco, ensaísta, licenciada en Filosofía y Letras por la Universidad de Santiago de Compostela, con premio extraordinario no ano 1970, doutora por la misma universidad de no ano 78, catedrática jubilada de Didáctica da Lingua e da Literatura Galega na Facultade de Ciencias de Educación, autora dunha veintena de libros, editora de varios volúmenes, con unha obra extensa na que se pode salientar Ramón Otero Pedrallo, Pedra Prosa Miúda, Ramón Otero Pedrallo, Teatro Ignorado, Foula e Ronsel, Os Anos Xuvenís de Carballo Calero, As Precursoras, Mulleres na Educación en Galicia, Vidas Maestras, Avilés de Talamancos, un francotirador de fermosura, Áurea Lorenza Beijón, Queixas, Dicionario Mulleres Galegas, Elas ou Irmandiñas. E obtuvo os premios Tomás Barros de Investigación Teatral, Ángel Fole de Ensayo Literario, polo libro dedicado a Carballo Calero, o Luis Tilde de Investigación e Divulgación e unha larga e moi meritoria carreira que, como digo, está recollido no panfleto eso que se edita. E xa, sin máis, deixo vos con que vai a contarnos ela, que é moito máis interesante que poida decir eu. Moitas gracias. Boa tarde a todas e todos. Quero, en primeiro lugar, agradecer a organización destas xornadas o convite para estar aquí. E, por si despois esquezo que é posible, ao final, que sempre anda unhas carreiras, agradecer tamén á plataforma Cidadá Carlos Maside e, de maneira especial, a María Esther Rodríguez Losada. Tiña 39 anos cando se produciu o levantamento militar. Aquel aciago 18 de xullo do 36, o desacougo e o desconcerto ante o perigo dunha sublevación, alertou o presidente do Comité de Defensa da República, Fernando García, que convocou os seus membros no Pazo de Raxoi. En representación do Partido Galeguista, asistiu Francisco Fernández del Riego. Contouno en O Río do Tempo unha historia vivida. Cando se dirixía á Praza do Obradoiro, atopou Carlos Maside e convidouno a ir con él. Aceptou de inmediato. Había moita alteración naquela xuntanza e non se sabía ben o que facer para defender a República. Houbo quen propuxo asaltar o cuartel de artillería, idea descabelada para Maside e del Riego, que tentaron convencer aqueles intrépidos e finalmente decidiron retirarse. Maside, en palabras de del Riego, que non militaba en ningunha disciplina esquerdista, pese ao seu esquerdismo marxista, botaba as mans á cabeza ao se decatar do que viña. Así comezaba para o pintor cesureño a etapa do exilio interior. Mas, para falarmos do tema, penso que será útil lembrar antes o intelectual, o cidadán, o ensinante, o activista a prol da República, o home comprometido, cunha ética e estética admirábeis, porque a actividade desenvolvida naqueles anos, nomeadamente entre 1931 e 36, determinou, sen dúbida, o seu futuro. Sitúome, pois, na década dos 30. E comezo por Maside, profesor. Axiña de se proclamar a República, acariñou a idea de ocupar unha praza vacante de debuxo artístico na Escola de Artes e Oficios de Santiago, ou no seu defecto, a de composición decorativa, tamén vacante, como sabemos por dúas cartas cruzadas a comezos de xuño de 1931, entre Casares Quiroga, na altura ministro da Mariña, e Marcelino Domingo, ministro de Instrucción Pública. Tiña nese momento 34 anos e buscaba certa estabilidade. A precariedade económica en que vivían os artistas plásticos era unha realidade. Nunha entrevista en 1932, á pregunta «Por que Galiza non tivo pintura?», respondeu Maside. «Principalmente por unha razón económica.
Un país donde los artistas no pueden vivir de su arte será pobre en producirlo. Ao amigo Fernández Armesto, en carta de 1934, comentoulle a necesidade que tivo de amarrarse ao ubre do Estado. Son palabras súas. Aínda que precisou, teño certa vocación pedagóxica e, dimpois de todo, é este o medio mellor de gañar un pouco de pan para ter folgos que adicar a unha obra máis intensa. O proxecto educativo da República, como sabemos, foi a pedra angular de todas as reformas e houbo melloras considerábeis que se materializaron na creación de centros, aumento de salarios e de profesorado. Naquel contexto, encontramos Maside co desexo de entrar en artes e oficios, desexo que debeu ficar en tentativa porque non hai constancia documental do contrario. Si entrou como profesor de debuxo liñal e decorativo aplicado á industria da construción na Escola Elemental de Traballo, especializada na labra de pedra e de madeira e inaugurada o 5 de marzo de 1933 en San Domingos de Bonaval. Momento en que Maside, na súa condición de secretario, explicou as vantaxes que traería para a xente nova aquel centro e recabou a cooperación dos alumnos para o maior éxito do ensino. No verán de 1933, coa concesión dunha bolsa, seguiu en Madrid os cursiños de aptitude pedagóxica, que aprobou tras os exercicios correspondentes, e foi nomeado o curso 33-34 profesor de debuxo do Instituto da Estrada, onde apenas estivo un mes, porque a comezos de decembro, por concurso, trasladouse ao Instituto de Noia, onde permaneceu case 4 anos. Ben fecundos, por certo. Ademais de impartir aulas de debuxo, deu varias conferencias nun ciclo sobre arte, deixou para a posteridade maravillosos cadros que teñen como motivo rúas e prazas daquela vila e, sobre todo, deixou a súa pegada indelével. E fica constancia gráfica da estadía de Maside en Noia, concretamente, co alumnado e profesorado daquel centro. O 14 de setembro de 1937 decretouse o peche do centro, un referente académico e cultural de Noia e redores, suprimido tal vez polo pasado republicano da vila e tamén polo activismo a prol da República de parte do profesorado Álvaro das Casas, Mariano Pérez Gómez e o propio Maside, que foi adscrito interinamente como encargado de cátedra de debuxo no Instituto de Vigo para o curso 37-38 e como profesor interino con menor salario para o curso 38-39. Alí finalizou para sempre o exercicio docente de Maside en virtude do expediente de depuración, polo que quedou separado definitivamente do servizo e causou baixa no escalafón respectivo. Naquela actividade intensa que facía referencia antes, desenvolvida polo pintor no período republicano, a par da actividade docente, traballaba no seu estudo, no segundo andar, como sabemos, do número 42 da Rúa do Vilar, antes tibérao na Rúa do Franco, expuxo no Casino de Vigo no ano 32, fixo parte do Comité de Cooperación Intelectual, do Padroado das Misións Pedagóxicas, do Padroado Local de Formación Profesional de Santiago, como animador das sangueiras universitarias, coorganizou con Seoane a Exposición de Arte da Facultade de Filosofía e Letras, colaborou en diferentes medios como SER, Juncker, Resol, Universitarios, ou no xornal Cristal, ou no xornal Madrileño Política, ingresou no Seminario de Estudos Galego Cooleo Cabezudos, sen esquecer a súa presenza naqueles espazos que eran verdadeiras cátedras, as tertulias cos amigos no Español, no Derbi, no Desaparecido Savoy, na Editora Nos, na Libraría Niqué, no Obradoiro de Sar do escultor Xosé Eiroa, ou no seu propio estudo, onde, segundo Seoane, acumulaba soños, libros e cadros.
Dicía Fole que entrar no seu estudo, cito, era como entrar nunha sagrada cripta da galeguidade. E aínda que non tivo militancia partidaria, o seu compromiso coa República era inequívoco. Eu sigo pertencendo a un partido extraño, do que son o único componente, escribira ya Fernández Armesto. Colaborou así a prol da Fronte Popular, tamén na campaña pro Estatuto de Autonomía, con cartéis gravados e viñetas, porque era tempo de sementar na acción cultural, social, política, e así o fixo Maside, como coprotagonista daquel momento tan bizoso, cos amigos e compañeiros cos que partillaba ideais e homenaxes. Naquela altura, a súa autoridade intelectual e moral eran xa indiscutidas. Non todo eran amigos, tamén houbo inimizades, entre elas a dalgúns pintores, Juan Luis López ou Roberto González del Blanco, cos que se relacionara na Asociación Amigos da Arte, de cuxa directiva fixera parte, e cos que coincidira en concursos de prazas de profesores. Co primeiro, con Juan Luis, mantivo unha polémica pública a propósito da provisión da praza da Escola de Traballo, na que Maside foi nomeado profesor de debuxo e Juan Luis axudante meritorio. Unha polémica a ceda que iniciaron, así asinaban, un obreiro, Florencio C. Martínez, e un abogado, Antonio Roldán, para manifestaren a súa máis enérxica protesta por aqueles nomeamentos porque Juan Luis, dicían eles, era un pintor de renome nacional que estaba en posesión dunha medalla obtida nunha exposición nacional, mentres que Maside, argumentaban, era, cito, un debuxante coñecido só no círculo das súas amizades. Aquela protesta deu lugar a un cruce de duras misivas con Maside e de Maside con Juan Luis, en que agora non podo entrar, por razóns de tempo. En síntese, baseaban os méritos de Juan Luis no recoñecemento fora da Galiza e na obtención de medallas. Para Maside, o insólito estaba en que se sorprendesen por ocupar a praza de debuxo un debuxante. No fondo, latexaba diferente concepción pedagóxica, artística e ideolóxica, como revelan circunstancias posteriores á sublevación militar ás que asinalo direi. Que a concepción pictórica dos dous artistas citados nada tiña a ver coa de Maside, non o digo eu, que non son crítica de arte, dixo a voz autorizada de Seoane, que os citou expresamente. Dicía Seoane nunha carta a Fernández del Riego: en la exposición de arte español de Buenos Aires vi los cuadros de Sotomayor, de Mosquera, de Juan Luis, que me parecieron falsos y malos. Todo esto no tiene nada que ver con la pintura ni con Galicia o el espíritu gallego. Es pura cháchara pictórica, mala retórica, aquella de que estábamos tan hartos. Parece que vuelve a campear la pintura de las exposiciones regionales de Bellas Artes y va a terminar por resultar gran maestro aquel González del Blanco. E chegou o golpe militar a segar vidas, a destruir familias, a tinxir de sangue as paisaxes amadas, a rachar con proxectos individuais e colectivos de moitas galegas e galegos. Así ocorreu en Compostela. Controlada a cidade polos sublevados, axiña comezaron a actuar os tribunales militares e varios membros do Comité de Defensa da República, cos que se reuniran no Concello del Riego e Maside, foron fusilados. Tamén se organizaron as milicias paramilitares e falanxistas, entre as que estaba Antonio Roldán. Sería o abogado que arremeteu contra Maside pola praza de debuxo? E comezaron as listaxes das doazóns para os sublevados, con nomes ben coñecidos pola cidadanía compostelá: anéis, pulseiras, brincos, broches, medallas. Donativos en oro para el Tesoro Nacional, rezaba un titular en agosto do 36, no que o pintor Juan Luis doaba xustamente unha medalla premio de certame. Pola súa parte, González del Blanco e outros profesores de artes e oficios entregaban unha bolsa sanitaria para o Exército Salvador, anunciaba un solto xornalístico.
Ambos os pintores tamén foron noticia por pintar en cada seu cadro do ditador, González del Blanco por encargo da Xunta de Goberno do Casino e Juan Luis por encargo da Caixa de Aforros de Salamanca. A barbarie fascista puxo en marcha a súa maquinaria de terror. Amigos de Maside, cos que coincidira nas redaccións de xornais, en numerosas iniciativas político-culturais ou nas tertulias viguesas e compostelás, foron represaliados de diferente forma, porque a represión tivo varias facianas. Citarei só algúns porque a nómina é interminável. Blanco Torres, Xoán Xesús González, Xoán Carballeira, Camilo Díaz Baliño, Alexandre Bóveda, Ángel Casal, foron fusilados. Outros encarcerados, como Carballo Calero ou Laureano Santiso Girón, ou desterrados, como Valentín Paz Andrade, confinado en Trives e Badaxoz. Castelao e Virxinia Pereira, tamén houbo exilios femininos, Luis Seoane e María Elvira Fernández, Rafael Dieste e Carmen Muñoz, Arturo Cuadrado e Amparo Albajar, Antonio Baltar e Mireia Dieste, Xoxé Núñez Búa e Olivia Valladares, Otero Espasandín e Alicia Ortiz, Vale Gai, Arturo Souto, Fuentes Jorge, Colmeiro. Foron arrincados da terra e coas raíces no ar iniciaron unha dura andaina polas rotas do exilio. Quedounos a xente sen patria ou curazón, diría o Seoane en acertado verso. E que aconteceu co pintor? Maside ficou axiña sen a colaboración en El Pueblo Gallego, xornal requisado para o movemento. Como todos os vencidos, tivo que vivir nun clima de intolerancia, de odio, de vinganza, de vixilancia, de temor. Ante a posibilidade de que o fosen buscar para pasealo, durmía cun arma debaixo da almofada, disposto a defenderse e a defender a nai. Naquel ambiente, cumpría resistir, buscar unha raiola de luz entre tanta escuridade. Por fin, por en funcionamento a fortaleza, despregar o mundo interior. O ano 39 chegaría para el, xa o adiantei, a sanción máis grave para o profesorado, a separación definitiva e a baixa no escalafón. Proceso que se iniciara no ano 37, porque na resolución do BOE, como vimos aquí, aparece como profesor do Instituto de Noia e non de Vigo. Entre os cargos aducidos contra Maside estaba a amizade co abogado republicano e xornalista Laureano Santiso Girón, bo amigo seu, que fora concelleiro en Santiago e gobernador en Salamanca en tempos da República. Segundo Méndez Ferrín, cito textualmente, sometido a expediente de depuración, acusárono por escrito e con inquina o profesor de Artes e Oficios de Santiago, González del Blanco, pintor como o investigado, aínda que máis ben ruín, e o crego da parroquia de Santiago, da cidade de Vigo, Argimiro Martínez Vázquez. Cando había estes expedientes, houbo xente que respondía cun prego de descargo para aminorar a sanción, se era posible. El dixo que era republicano e non tiña nada que agachar e, por tanto, nada que descargar. Na Compostela levítica da década de 1940, naquela sociedade conservadora e puritana da posguerra, todo era de tonalidade moura e todo pasaba pola peneira da censura, porque, en palabras de Borbó, a censura estaba no ar, na propia cidade. Foi tempo de resistencia para poder soportar o exilio interior. En A miña lembranza de Carlos Maside, lembra Xulio Maside que o tío apenas saía da casa e cando o facía, algúns camaradas lle retiraran o saúdo. Falaba pouco, segue dicindo Xulio, e á hora do xantar a familia escoitaba en silencio o parte na radio. Cando chegaba a crónica de Gómez Aparicio, Maside apagaba en seco para non ouvir a propaganda do réxime. Naquel ermo, naquel baleiro, tamén pintaba evidentemente, case podemos visualizar aquel estudo tan ben descrito polo sobriño. Cos cadros pendurados, apoiados na parede ou nos cabaletes, con libros e revistas nos andeis, os pincéis en xerras de barro, as pranchas de gravado ao lado,
a estufa de ferro no centro da estancia e o recendo a verniz e a augarrás no ambiente, sen esquecer a caixa de madeira con tabaco de liar. Descripción semellante á que fixo despois Fernández del Riego, que engadiu que no estudo de Vigo case tiña os mesmos mobles e obxectos. Algúnha vez saía a pasear cos sobrinhos, Xulio e Xosé Carlos, fora da cidade, e ao chegar a Boixaca, detíñase diante das tumbas dos amigos fusilados e pronunciaba os seus nomes. Tempo escuro, opresivo, que tiveron que vivir sen alzar a voz, mastigando e remoendo as palabras para pronunciar enas case murmurio, mas cumpría seguir. Como poetizou Pilar Pallarés, seguir, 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 e non prestar ouvido ao tempo negro, que alancaba calando linotipias, facendo naufragar buques vermellos. Foi tempo, así mesmo, de penurias económicas. Esta mascarilla está me martirizando. Ai, como non me dixestes antes? Foi tempo, así mesmo, de penurias económicas. O sostén económico da familia foi a súa irmá Maruxa, que tiña unha tenda na Rúa do Vilar número 4 de antigüidades, xoias e tabacaleira que alimentaba os habitantes do número 42 da Rúa do Vilar, que eran a nai, Carlos e Maruxa, e os sobrinhos de ambos, Xulio e Xosé Carlos, fillos do seu irmán Benito, que morreu o ano 40, unha desgraza máis para Maside, home moi unido ao seu núcleo familiar. A hora de xantar, naquela casa tamén estaba outra irmá, Amelia, cos seus fillos, que ideolóxicamente estaban as antípodas de Maside. Na familia existe a crenza de que, se non foron buscar o pintor para pasealo, foi porque dous fillos de Amelia, falanxistas, sumáronse á columna galega sobre Asturias. Un morreu alá e o outro regresou cun tiro na fronte. Eran moi noviños, tiñan 15 e 16 anos. A perda do seu irmán Benito non foi a única naquela década, porque en maio do 48 morreu Socorro García Hermo, a nai, unha persoa fundamental na súa vida. Aunque en mi familia los lazos afectivos son sinceros y permanentes, no bastarán a poblar esta soledad que la falta de un amor como el suyo, tan asombrosamente rico en sensibilidad y ternura, ha dejado en mi espíritu. Só en 1945 pareceu sair por momentos do longo ostracismo en que estaba sumido. O 20 de outubro inaugurouse unha exposición no Casino de Vigo. Non estivo moitos días, clausurouse o 4 de novembro, mas nese espazo temporal saíron tres eloxiosas críticas de Ángel Sevillano, del Riego, e un que asinou R.E. de Tide, tal vez un pseudónimo. Tamén en novembro, Radio Vigo e o Concello Vigués organizaron unha exposición de debuxos infantis en cuxo xurado estivo o pintor. Nos primeiros anos do franquismo, a correspondencia cos amigos de Alenmar non chegaba polo correo ordinario, senón por outros conductos. Era escasa. A finais da década dos 40, comezou a regularizarse e foi máis frecuente. A amizade con aqueles amigos era un bálsamo para aquel corazón magoado polas ausencias. No habéis sido reemplazados y la nostalgia de vuestra amistad y cuanto con vosotros se ha ido no es menor que la vuestra. Solo con un abrazo físico sabría expresar mi emoción por tu recuerdo, dicía Xeoane, a quen lle contaba noutra misiva posterior o illamento en que vivía e a falta dun auténtico interlocutor co que poder sair do seu soliloquio. Maside iniciou a década dos 50 con novos azos e saiu do seu marasmo e palabra súa, do marasmo en que se encontraba. Un sol tépedo comeza, bueno, aí tiña, pasei esta, non puxen esta, non tiña anotada a carta ao Xeoane, digo, en que lle dicía, un sol tépedo comeza a nacer e a lumear o ambiente.
A actividade daqueles anos finais está aí, esa idea. A actividade daqueles anos finais ficou reflectida nos xornais. En xaneiro do 50 participou nunha exposición colectiva na Sala Velázquez de Vigo. O 21 dese mesmo mes presidiu o do nos funerais por Castelao en Rianxo. Concorreu con 7 cadros á exposición de artistas galegos que se celebrou en agosto do 51 no Centro Galego de Buenos Aires. En novembro dese mesmo ano participou na organizada polo alumnado da licenciatura de Medicina na Casa da Parra. Publicou o seu ensaio tan gabado en torno á fotografía popular na revista Índice no 54, que vira a luz antes na colección Grial, e tamén gozou da conversa con xente nova que se achegaba a él. No 1953 tivo lugar a mostra individual na Sala de Turismo de Santiago, presentada en dous tempos, o 23 e o 31 de maio, con novos cadros. Aquela exposición tivo categoría de acontecemento en toda Galiza e fixo correr ríos de tinta. Aí está con Otero Pedrallo e Cunqueiro, que deu unha, na sesión inaugural de unha conferencia extraordinaria Cunqueiro. Ricardo García Suárez Xoán Ledo manifestou en expresivas frases que era unha pintura para facer nosa coméndoa cos ollos, e finalizaba o artigo con este aserto: un pintor expón en Santiago, dous puntos, na Sala de Turismo está en exposición a pintura, con mayúsculas. O franquismo seguía acampando por todas partes e Maside confidenciaba con Seoane que o tempo era curto, o espazo reducido e o ambiente intelectual e cultural en que vivía era, cito, pobre, fragmentado, minimizado, a pesar de los brotes que surgen aquí ou allá. Naquelas confidencias expresaba a necesidade física que tiña de comunicación. Non existe diálogo ni posible comunicación, pois si se insinúa la menor discrepancia, se tropieza uno con algún tabú insospechado, oculto en silencios, dicía Jean Sauvane en 1957. Desiludido pola formulación estratégica do galeguismo, que potenciou a resistencia cultural en detrimento da resistencia política, as relacións de Maside con algúns compañeiros da tertulia no Café Español xa non era, nesta altura, de identificación. Como esclareceu Valentín Paz Andrade nunha longa entrevista en 1982, publicada en libro, posteriormente por Tucho Calvo, onde explicou Paz Andrade que, até a morte de Castelao, todo o mundo era unha soa persoa. Había compenetración e diálogo, mas unha vez morto houbo unha involución presidida, dixo Paz Andrade, por García Sabel, e un círculo pechado de persoas cortou todos os vínculos co exterior. No interior, as persoas con certa capacidade crítica foron excluídos. E cito textualmente: e non foi só comigo, pasoulle a Maside o mesmo. Todos os que tiñan certa capacidade crítica foron excluídos. Xosé Manuel Beiras, que coincide na análise con Paz Andrade, lembrou en A Nación Incesante un violento enfrontamento entre García Sabel e o pintor no citado café. Enténdese por iso moi ben o sentido dunha das últimas cartas a dirixida a Isaac Díaz Pardo, que estaba na Arxentina naquela altura. Era o 5 de xaneiro de 1958 cando a escribiu, a 5 meses da súa morte. Lémbrome moito de ti por seres un dos pouquiños amigos verdadeiros de quen fun dando o nome a cada un dos dedos da man dereita, e coido que aínda me queda algún sin bautizar, todos preto no corazón, lonxe do espacio. O máis próximo eras ti, e tamén te fuches. Saudade e soidade, saudade e soidade. Tamén eu estou preso delas polos irmáns ausentes. Os 4 dedos da man eran os de Isaac Díaz Pardo, Antonio Baltar, Rafael Dieste e Luis Seoane. O 10 de xuño de 1958, o Machado da Morte derrubou Carlos Maside García, o mestre, en palabras de Borbó, de Seoane, de Álvarez Vázquez, Blázquez e outros moitos.
Como homenaxe á súa recoñecida trayectoria, o Lar Galego de Caracas instituíra un pouco antes o Premio Carlos Maside para obras escritas en galego co obxectivo de instruir nenos e nenas na arte galega. A admiración que espertaba na xuventude manifestouse na homenaxe que lle renderon un grupo de mozos o 15 de abril de 1958, 2 meses antes da súa morte, nun restaurante compostelán onde aí abaixo podemos ver perfectamente de esquerda a dereita a García Bodaño, os irmáns Ventura Cores, Rodríguez Mourullo, Baldomero Cores, arriba está Xulio Maside e outras persoas. Maside tamén fora guiando pintores e algunha pintora nun labor silencioso e sempre recoñecido, comezando polo seu sobriño. Penetrei no complicado ámbito da arte dirixido sempre pola experta man do meu tío, dixo Xulio Maside nunha entrevista en La Noche no 63. A Maside debo non só a miña formación artística, senón tamén a cultural e social, dixo Ventura Cores. Tamén Auricho Pereira se iniciou no debuxo e na pintura no seu estudo, onde o mestre descubriu as súas boas cualidades e animouna a continuar. E Manuel Torres, o pintor vigués, declarouse o seu discípulo. Finalizo. Poucas veces houbo tanta unanimidade á hora de valorizar a perda dunha personalidade galega como no caso de Carlos Maside. O franquismo marxinalizouno e quixo borrar, mas a súa pegada foi e inapagável. No poema Como Pudemos, do libro póstumo Reticencias, preguntábase ao seu amigo Carballo Calero como puideron viver naquel tempo escuro cos ollos fixos da medusa á espreita, coa censura, a vixilancia, o desprezo, as condenas, a denuncia, e finaliza así con estes versos que deixo aquí. Como pudemos viver, e máis vivemos. Gracias.